Ricardo observa dende a terraza do seu local o resultado da súa acción. El está a piques de inaugurar o seu bar de copas na zona TIR de Vilagarcía, unha parte da cidade na que as pintadas aparecen por todos os recunchos. Ante a imaxe lamentable que presentaba o paseo xusto diante do seu negocio, decidiu tomar cartas no asunto. Colli o balde de pintura, colli a brocha e o rolo, o rodillo e a pintar. O seu obxectivo, mellorar a estética da contorna e que os seus futuros clientes poidan tirar unha foto da paisaxe dende o seu local. Eu colli este local aquí, agora onde era o antigo Bocatazo, e pus un columpio arriba para a mítica foto e ao tentar enquadrar o local, sabes, onde sacas a foto, aparecía sempre o que estaba escrito delante da foto, sabes, e nunca daba ben e non me gusta, a mí me gusta ter as coisas cuidadas, sabes, e ter as coisas arregladas. A pesar do seu esforzo, Ricardo sospeita que a súa obra non vai durar moito tempo así, cree que lle volverán facer pintadas máis cedo que a tarde. Eu, para ser honesto, já pensei que no fim de semana que já ia chegar aquí hoje lunes e que já ia estar tudo escrito, pero non, as persoas estão a respeitar e isso é bueno tamén. Tampouco di ter medo a unha posible sanción por ter actuado nun espazo público sen permiso. Asegura que lle dá igual ser multado por ter feito algo bo pola cidade. Já me hablaron que poderia ser autuado, podia levar unha multa e nada, e se levar multa, pois vou levá-la e vou pagá-la, non é? Pero tamén non vai ser assim, chegarem e dizer que vou multar por ter feito ben, sabes? Pois que vayamos para julgados, que vayamos para onde quiser, sabes? Eu non fiz mal nenhum, simplesmente fiz unha pintura para manter as coisas direitas e ben. Ricardo di ter paciencia e que se volven pintar sobre este espazo, volverá a limpalo. Tamén lamenta o estado no que se atopa o resto da zona TIR, así como outros moitos puntos de Vilagarcía, cubertas por pintadas que non fan máis que estragar a imaxe da cidade e dos seus negocios.